Álvaro Cunqueiro é o señor da imaginación. El falaba de que na Declaración Universal dos Dereitos Humanos debería figurar como primeiro dereito o dereito a soñar. Deixounos un herdo que le veda como o mellor pan da historia de Galicia. Tamén como un agasallo maravilloso e irrepetible para partillar co mundo inteiro. Álvaro Cunqueiro dicía que o ser humano é como unha illa de melancolía e liberdade, e cada unha das súas obras ten ese carácter, esa xeografía de illa de melancolía, de saudade, de liberdade. O que pasa que son moitas illas, é un arquipélago, é unha constelación, é o noso rei da imaginación, o señor Cunqueiro, creou unha constelación imorredoira.